Informativo local. Televisión de Cerceda. Que tal? Saúdos, moi boas tardes, señoras e señores. Estamos un día máis na radio, na televisión municipal de Cerceda, neste día, venres 27 do mes de marzo, no que lles imos a falar, pois, por exemplo, do pleno ordinario que tivo lugar onte, que poderán ver si queren no remate deste informativo, ou no nosa canle de YouTube, TV Cerceda por internet. Falaremos da actuación que haberá esta fin de semana, en este caso xa será mañán, de Xavier Díaz e Adufeiras de Salitre. Lembramos que hai unha exposición de fotos históricas na aula de exposición Xosé Neira Vila sobre o Colexio O Cruce. Tamén recordamos que está xa preparada a festa da pandeireta das Encrobas. Saberemos cando, como será, e hoxe escoitaremos a unha das súas representantes. Tamén falaremos da recollida de plástico agrícola que se volverá a facer o mes que ven, do control da cobertura de telefonía móvil en todo o concello que quere facer precisamente o concello para tentar de solucionar os problemas e atrancos que poda haber en algúns lugares. A carreira solidaria aos 11 das vías, lembraremos de novo cando será e que teñen que facer para inscribirse. Estamos co prazo aberto para solicitude de renovación ou de nova plaza na escola infantil. Falaremos de mantenimento e arranxo de estradas e tamén a Diputación licitou esta semana o último tramo da vía verde que comunica xa Cerceda con Santiago. En este caso recordamos que Medio Rural suspendeu dende o pasado mércores as queimas agrícolas e forestais de xeito temporal. E nos deportes, pois repasaremos o calendario deportivo desta fin de semana dos nosos equipos e pecharemos co tempo destacando que esta fin de semana cambiamos a hora. Onte pola noite tivo lugar un pleno ordinario no Salón de Plenos da Casa do Concello, con unha duración aproximadamente de unha hora. Comenzaba ás 9 da noite coa ausencia en este caso, da concelleira Marta Grela do Partido Popular. O resto si estiveron presentes e decirlles que dentro do pleno pois houbo un punto de urxencia sobre o novo proxecto no campo de fútbol do Outeiro na Silva, valorado en 400.000 euros aproximadamente para un céspede artificial e acondicionamento para poder albergalo. Foi, en este caso, aprobado por unanimidade e tamén foi, en este caso, debatido por todos os grupos políticos. Tamén se deu conta de acción de decretos da alcaldía e houbo preguntas do Partido Popular, en concreto 12 preguntas do Partido Popular que foron respostadas polo alcalde. Así se pechou un pleno que, insistimos, poden ver, si queren, íntegramente na nosa canle de YouTube, en este caso en internet, na nosa web rtvcerceda.com ou o remate deste informativo aquí na televisión de Cerceda. Mais temas, agora falamos da actuación que terá lugar mañán no Auditorio Municipal de Cerceda de Xavier Díaz e Adufeiras de Salitre. Será mañán sábado día 28 ás 8 da tarde no Auditorio Municipal de Cerceda. Como decimos, para poder participar, para poder, en este caso, asistir, hai que previamente encher un formulario que atoparán na páxina web do Concello, www.cerceda.org, ou nas redes sociais do Concello. Unhas plazas que son limitadas ao aforo do auditorio e nas que teñen preferencia os empadroados en Cerceda. Tamén lle recordamos que se pode ver unha exposición dende esta semana de fotos históricas do Colexio O Cruce. Se pode ver esta exposición na sá de exposición Xosé Neira Vilas na Biblioteca de Cerceda, unha exposición de fotos antiguas do Colexio Cruce que conmemora este ano o seu 50 aniversario. Esta semana vai a estar aberta ata hoxe venres pola tarde de 3 a 8 e logo o luns, dende o luns que ven ata o luns 6 de abril, estará xa polas mañáns de 9 a 3 da tarde. Xa queda pouco para a festa da pandeireta de Encrobas, unha nova edición. Será o sábado día 11 de abril, cando teña lugar a 17ª festa da pandeireta de Encrobas. As pandeireteiras de Encrobas organizan este evento que terá lugar
en Pontoxo e comenzará a partir da 1 da tarde cunha sesión vermú para dar paso a un xantar popular a base de xamón a feira, polvo, churrasco, bebida, postre, café e que en este caso poden retirar os tickets con calquera da xunta directiva ou calquera das pandereteiras de Ase Encrobas ou poden chamar por teléfono o 696 877 562. Teñen como grupos invitados o Son de Aquí, Algareo, Ardevento, Embruxo, a Requinta de Maía, Cantareiras do Naval, Contiños da Feira, Sementes do Arte ou Troleiros de Lesta. E os grupos locais, as pandereteiras de Xesteda, Folque Ruada da Silva, San Martiño de Cerceda, os Irmáns de Meirama e as anfitrionas, as pandereteiras de Encrobas. Pois hoxe imos a escoitar e a falar como facemos todos os anos, que amablemente nos atende Maruja Barbeito das pandereteiras de Encrobas, que nos comenta como vai toda a organización e nos invita tamén á Festa da Pandeireta. Como vai a preparación? Pues, a ver, hasta o día 5, en principio, para apuntarse a xente, as que veñen a comer. E despois as actuacións queremos que empecen pronto, porque somos bastantes grupos os que van a actuar, e se empezamos moi tarde, pois despois darnos a noite e a xente está deseando poder cantar, bailar e facer foliada. Entonces, como verás no cartel, temos para unha sesión vermú, sí, que vai a ser unha sorpresa. Penso que lles vai gustar moitísimo. Bueno. E despois, a partir da 1:30, xa queren que sea a comida, sí, para que despois non se nos faga tan tarde, entendes? Vale, e a comida que vai a ter, Maruja? Pois mira, a comida ten primeiro xamón a feira, pulpo, hasta que a xente diga, de verdad, non quero máis, churrasco, postres, cafés, en fin, moi ben, Xa estuveron o ano pasado esta mesma pulpeira, ou hai xa os anos, me parece que están vindo, e estamos moi contentos con eles, de verdad. Vale. Hai carva, por supuesto, por se o día non está, se está moi soleado, mal, se está demasiado oscuro, pois tamén. Pois tamén. Pois mira, tedes garantizado, entón pasalo ben. Dos precios, tedes precios diferentes se é socio ou non socio, non? E mira, hai moitas persoas que son socias da asociación, esos son 35 euros, o público en general 40 euros, creo que xa eran 39 o ano pasado, e tal como se puxo a unhas cousas, imagínate. E despois hai tamén para os menos, eso sí que non me acordo moi ben, creo que son 19 euros, me parece. Sí, creo que algo así. Pero bueno, que a xente vai pasar ben, digo eu. Bueno, pois como decías, este ano hai máis grupos que nunca. Hai moitísimos grupos. Moitos do Concello, pero tamén de fora do Concello. Claro, os do Concello pretendemos que estean todos, nos avisámonos a todos os que poden vir, e desde logo a xente responde moi ben, E gracias a eso, gracias a que os que veñen a tocar, pois nunca nos din que non, a non ser que teñan un problema moi gordo, sí, e despois ao público que se porta, que é unha maravilla, chico, por eso nos dá gana de continuar. Pois eso sempre anima, e incluso seguro que quedaron grupos fora que querían ir, non? Sí, porque é que eran moitísimos, entendes? Entonces vamos combinando, pois mira, igual este ano uns, pois para outro ano ese que quedou fora que pode vir. Bueno, como decías, a parte musical xa comenzará unha con esa sesión vermú. Falaches dunha sorpresa. Esa sorpresa non podemos anticipar nada, non? É sorpresa total. Pois, a ver, algo sí que podía decir de unha chica que é a primeira vez que ven ali e que vai a cantar. Bueno, pois e despois, pois nós tamén as pandereteiras queremos dar unha sorpresa, será a continuación desta rapaza. Bueno, o sea que comenzará fantásticamente. Pois a xente que veña cedo, porque eso queremos facelo a unha. E despois do xantar xa comenzarán o resto dos grupos, non? Sí. Despois xa os grupos toda a tarde, aí habrá bailes, música, todo aí a tope, aí pode bailar quen queira, pode participar, se ten un instrumento por allí, tamén ali fora queda moito espacio, podemos tocar en calquera lado. Bueno, rematades ca foliada, non? Que aí sí que non tedes hora. Nada, aí hasta que el cuerpo aguanta. Suele aguantar, Suele aguantar, non? Eso está por experiencia. Suele aguantar. Bueno, vou aproveitar, Maruja, para preguntarte sobre vos, sobre as pandereteiras de Encrobas. Como estades? De socias, pues, en todos os aspectos? Moi ben. Es máis, este ano sumouse nova xente a tocar. Tamén hai baile, pero temos máis xente que toca este ano do que tiñamos antes. Hai xente menuda, que eso tamén garantiza o futuro. E que ademais que o fan con tantísima ilusión e fano moi ben. Estos rapaces que viñeron, madre mía querida, empezan e xa saben eles darlle a pandeireta moito mellor que nós. Bueno, pois eso dá máis ánimos todavía.
de verdad que... Bueno, xa para rematar, recordamos entón, sábado 11 de abril, a partir da 1, que veñan xa todos, porque xa haberá festa. Exactamente, porque a sorpresa vai ser aí, en ese momento, vale? Vale. Antes da comida. Para reservar ticket no xantar, como teñen que facer, e atacando. Sí, pois mira, o meu teléfono que figura aí no cartel, que é o 696 877 562, podenme chamar a hora que queiran. Si non, pois mira, que eu que sei, Maruja dos Invernaderos ou con calquera persona que las conozan que pertenece á asociación, e nos pasamos unhas ás outras, non hai ningún problema, E a xente que se anote o antes posible para poder facer un cálculo. Exactamente, sí, porque a pulpeira é que nos piden tamén, entendes, para sillas, para mesas, para todo, claro, necesitan eles saber a xente que estamos, e para a comida, por suposto. Bueno, rematamos, Maruja, que lle dices aos que nos estén escoitando, que nos estén vendo, que como os animas? O que lles digo é que veñan todos a probas o día 11 de abril. Ali os esperamos con brazos abertos. De verdad que a xente se porta moi ben. Nós estamos moi contentas da xente, porque senón isto non continuaría, entendes? Nós sin eles non facemos nada. O que pedimos é que todos estean ali, que van a ser moi ben recibidos. Os que poidan vir a comer, encantadas. Os que non, pois que veñan pola tarde, que van a pasar moi ben. Eso eu lo garantizo, se Dios quere, vale? Ou polo menos nós intentaremos mellorar cada día. Moi ben, Maruja, por moitísimas gracias como sempre por atendernos. Gracias a vos. Pois continuamos co informativo para falarlles agora de unha nova recollida de plástico agrícola. O próximo martes 28 do mes de abril, do vindeiro mes de abril, se fará unha nova recollida de plástico agrícola nas diferentes explotacións agrícolas e gandeiras do concello de Cerceda. O procedimento para solicitar a recollida é o de sempre, é dicir, o habitual. Hai que chamar previamente o teléfono de Medio Ambiente, o 881 04 67 76, para solicitar este servicio, indicando a cantidade a recoller e os datos do punto de recollida. Tamén se poden achegar persoalmente á terceira planta da Casa do Concello nas oficinas de Medio Ambiente. O plástico debe estar nun lugar que sexa accesible para o camión encargado con grúa, debe estar limpo, sin residuos e atado en fardos. En calquera caso, si queren utilizar este servicio, lembren, será o 28 de abril, que é un martes, e teñen que chamar previamente o teléfono de Medio Ambiente, 881 046 776. Cambiamos de tema para falarlles agora de un control que está facendo o Concello sobre a cobertura da telefonía móvil en toda a extensión municipal. Cerceda chama a colaboración veciñal para detectar as zonas do Concello no que se carece de cobertura 4G ou 5G de telefonía móvil. Deste xeito, o Concello insta as persoas residentes ou con actividade empresarial no Concello que non dispoñan desta cobertura que o comuniquen. O plazo para recoller estas incidencias vai a rematar o 12 de abril, polo que toda veciñanza interesada en contribuir poderá facelo chamando o teléfono do Concello 981 68 50 01. O obxectivo é o de garantir que todos os habitantes de Cerceda dispoñan dun acceso digno e de calidade ás telecomunicacións. Agora falámosles da carreira solidaria aos 11 das vías, que vai a ser o sábado 9 de maio e que xa ten bastante xente inscrita, pero animamos a que o sigan facendo. En este caso será o sábado 9 de maio, organizado polo Concello de Cerceda coa colaboración da Federación Galega de Atletismo, do Clube Atlética Silva e do Albergue da Estación. As inscricións poden facelas na web www.carreirasgalegas.com. Nesta edición, a proba vai a ter lugar o segundo sábado do mes de maio, reafirmando a súa presencia no calendario de carreiras populares galegas. Hai varias modalidades e horarios dependendo se son probas para os máis pequenos, probas para os maiores, etc. etc. Tamén hai unha andaina que ten 5 km de longitude, ou igual que ten 11 km a carreira de trail e carreira en este caso que será a de adultos. En este caso tamén lembrarlles que os 11 da Vías colabora coa Asociación de Cáncer Infantil e Xuvenil de Galicia e que en este caso o ano pasado precisamente recadaron 687 euros. Eso foi recadado na edición do ano pasado, que foi para a Asociación Española contra o Cancro da Coruña. A inscripción en liña, lembre, realízase a través da pasarela de pagamento da Federación Galega de Atletismo, www.carreirasgalegas.com, e vai a estar operativa ata o 3 de maio. Máis temas, agora imos a falarlles da solicitude de renovación
ou en este caso Nova Plaza, na Escola Infantil Os Pillavans, porque ata o día 15 de abril está aberto o plazo de solicitude de renovación ou de nova plaza na Escola Infantil para o próximo curso escolar 2026-2027 e ademais coa nova ampliación operativa. A documentación poden atopala e presentala no rexistro do Concello, na planta baixa de xeito presencial ou a través da sede electrónica do Concello, na web municipal www.cerceda.org. Se queren ter máis información tamén poden chamar ao Departamento de Servicios Sociais polas mañáns o 981 68 60 68. En canto ao mantemento de estradas e novas actuacións, o Concello de Cerceda está programando diferentes percorridos por parte dos técnicos para comprobar o estado das estradas e as necesidades máis urxentes coa chegada agora xa do bo tempo e que se vai actuar rápido tapando baches como algúns que afectan, por exemplo, a Avenida da Coruña. Se vai a mellorar o firme tamén deteriorado na rampa que rodea o Centro Médico de Cerceda polo interior e tamén, seguindo mantendo estradas, se vai a proceder, por exemplo, a limpeza das zonas afectadas por o levantamento de grava ou pedras tras o paso do rally da Coruña polo noso Concello. Por outra parte, a Xunta tamén vai a facer as súas obras en estradas da súa propiedade para arranxo de estradas deterioradas. Unha delas vai a ser a que xa está aprobada para mellorar o firme da carretera que comunica Cerceda con Ordes por a Virís, é dicir, dende a rotonda do transformador ata o límite con Ordes. Esa estrada tamén se vai a mellorar, se vai a reparar, xa que tamén está deteriorada polo intenso tráfico debido ao polígono industrial de Cerceda. Agora falámoslles de máis obras. A Diputación da Coruña licitou por 805.000 euros o último tramo da Vía Verde en Santiago, que comunica Oroso con Santiago, e así xa se completará o proxectado dende Cerceda ata Santiago pola antigua vía do tren. A Diputación coruñesa sacou a licitación esta semana as obras do último tramo pendente da Vía Verde Compostela-Tambre-Lengüelle no Concello de Santiago. Como decimos, o proxecto conta cun presuposto de 804.000 euros e un plazo de execución de 6 meses. O traxecto alcanza a 4,8 km de longitude íntegramente no Concello de Santiago. En este caso xa complétase a Vía Verde polo antigo trazado ferroviario, como decimos, que sae de Cerceda, pasa por Tordolla, Ordes, Oroso e agora tamén Santiago de Compostela. O presidente provincial Valentín González Formoso explicou que esta actuación prevista permitirá adaptar a traza o tránsito segundo vai a ser máis seguro para peatóns e cicloturistas e con limpeza e acondicionamento da plataforma, con drenaxes, barandas, sinalización, etc., que fará que sexa todo un placer recorrer esta Vía Verde, ben sexa andando, ben sexa en bicicleta. En total, o percorrido completo xa serán de 36 kilómetros entre Santiago e Cerceda. Máis temas. Medio Rural suspendeu temporalmente as queimas agrícolas e forestais particulares como medida preventiva. A Consellería de Medio Rural adoptou a decisión de suspender temporalmente as queimas de restos agrícolas e forestais dende o pasado mércores día 25 en Galicia. Esta medida preventiva entrou en vigor, como dixemos, o pasado mércores e se vai a manter vixente ata novo aviso. Esta suspensión implica que non se tramitarán novas autorizacións e que os permisos que xa foron concedidos deixarán de ter validez. Esta determinación se tomou tras evaluar a evolución da situación meteorolóxica e analizar detalladamente os indicadores técnicos que inciden no risco de lume. Dende a Xunta se solicita a colaboración cidadana para extremar as precaucións e que denuncien calquera actividade delictiva incendiaria da que se teña coñecemento. Imos cos partidos da fin de semana dos nosos equipos, comenzando pola primeira categoría Galicia de fútbol, donde o Queixas recibe na casa o Tordolla, un derbi da comarca entre o Queixas e o Tordolla, que teñen ademais unha situación semellante na tabla. O Queixas vai por diante na clasificación ante o Tordolla, na mitade da clasificación. Queixas-Tordolla, o partido é o domingo ás 12 do mediodía no campo da Revolta.
Na terceira categoría Galicia, o Atlético Cercedense xoga fora da casa en Carral. Carral B, Atlético Cercedense. O partido é o domingo ás 6:30 da tarde en Carral. Pola súa parte, o Rodís xoga na casa contra o Bizoño B. Rodís, Bizoño B. O partido é o domingo ás 12 do mediodía no campo das Tinajas, en Encrobas. E por último, nesta categoría, o San Martiño tamén xoga na casa contra o Sobrado. San Martiño e Sobrado xogan o domingo ás 12 do mediodía no Roxo de Herba Natural. Non hai xornada no fútbol femenino, si hai xornada nos xuvenís que xogan na Coruña. Marte, Atlético Cercedense Xuvenil. Xogan mañán sábado ás 8 da tarde no campo da Torre número 2. Pola súa parte, os cadetes tamén xogan, aínda que, insistimos, o equipo cadete xa se proclamou campeón de Liga a falta de 3 xornadas. A semana pasada quedan agora 2 xornadas e son de trámite porque xa son campeóns de Liga. O partido é o Olímpico B, Atlético Cercedense Cadete, xogan o domingo ás 10 da mañán en Vilaboa. Os infantís xogan en Betanzos. Betanzos B, Atlético Cercedense Infantil. Xogan mañán sábado ás 11:30 no campo do Carregal. Tamén xogan mañán sábado os alevíns en Curtis. Curtis Atlético Cercedense Alevín. Xogan mañán sábado ás 10 da mañán no campo novo de Curtis. Descansa o equipo B. Os benxamíns A tamén xogan mañán en Iñás. San Pedro, mellor dito, xogan o domingo en Iñás, o equipo benxamín. San Pedro Atlético Cercedense Benxamín. Xogan o domingo ás 11 da mañán en Iñás. O Atlético Cercedense Benxamín B descansa nesta xornada. E os prebenxamíns xogan na Coruña. Atlético Castros, Atlético Cercedense Prebenxamín. Xogan mañán sábado ás 11:30 no campo da Torre número 5. E no fútbol de veteranos, o San Martiño xoga mañán sábado en Barallobre. Barallobre San Martiño, mañán sábado ás 4 da tarde no campo do Ramo en Barallobre. Xoga o domingo o Cerceda, en este caso na Zapateira. Relámpago Cerceda de veteranos o domingo ás 10 da mañán na Zapateira. E na segunda B de veteranos, mañán xoga o Rodís, en este caso no campo de San Pedro de Visma. Nos Coruña, Rodís de veteranos, mañán sábado ás 8 da tarde no campo de San Pedro de Visma. Xa para rematar co tempo, insistirlles en que esta fin de semana hai cambio de hora. Pasamos xa o horario de verán. Na madrugada de sábado para o domingo, ás 2 da mañán, hai que poñer ás 3. Por lo tanto, adiántase unha hora menos de sono, unha hora menos para aqueles que salgan, etcétera, etcétera. Cambio de hora. Lembren, esta fin de semana, na madrugada do sábado para o domingo, ás 2 da mañán, hai que adiantalo para as 3. Eso en canto a hora, pero en canto a tempo, unha fronte mañán pouco activa vai a chegar durante o sábado pola noite na comunidade galega. Agardamos pola mañán ceus máis despexados, con algo de nubes canto máis o norte. Mesmo a última hora podería haber algún orballo que será máis probable no norte da Coruña e no norte de Lugo. O resto de toda Galicia terán nubes de tipo alto que non impedirán o paso do sol. En canto ás temperaturas, as máximas sufrirán un lixeiro descenso e as mínimas manteránse. Haberá temperaturas frescas debido ao vento do nordés que seguirá soprando de xeito moderado. Pois co tempo rematamos o informativo, nada máis. Gracias pola súa compañía. Saúdos na radio, donde está Marisol Rodríguez e Tomás Ramos, na televisión Manuel Eirís, e na redacción e quen lles falou Manuel Ángel Villa. Moi boas tardes, adeus.